Un bo número de persoas asistiron a última hora da tarde de onte na Capela da Atalaya a presentación dos actos litúrxicos organizados co gallo da celebración da Semana Santa. Unha festividade de gran tradición na vila e que este ano se desenvolverá baixo o lema Vivia. A partir deste ano, a cofradía e o conciliario decidimos que esta palabra sexa a que identifique a Semana Santa de Porto do Son. Porque vivimos unha pasión diferente, unha pasión de tradición, renovación, unha pasión con devoción e sentimento. Vivímola como un acontecemento histórico e de fe. Por todo eso, a Semana Santa de Porto do Son é un referente no Barbanza. Alegrámonos, por suposto, que outros povos sigan os pasos da Semana Santa de Porto do Son. Na presentación tamén tomou parte o alcalde Luís Soujo. Na súa intervención fixe unha chamada á participación de todos, coa finalidade de darlle un maior empuxe a esta celebración, co obxectivo de conseguir que sexa declarada de interese turístico. Creo que falta moi pouquiño, Juan, para que sea de interese turístico, porque a semana pasada, falando con un periodista, me dicía que se estaba falando moito da Semana Santa de Porto do Son, que había dous concellos que eran un referente, como é Ferrol, outro como é Viveiro, pero que Porto do Son, bueno, pois estaba facendo as cousas moi ben. Ao mellor non somos como Ferrol, ni somos como Viveiro, pero a ilusión que lle estamos poñendo todos, nada ten que envidiar a quen organiza en Viveiro ni a quen organiza en Ferrol. E se seguimos con esta línea, o conseguiremos. José Luís Dorelle, párroco e profesor no Seminario de Santiago, foi a persoa elixida este ano como pregoeiro, quen animou a todos os presentes a participar nos actos organizados pola Confraría da Paixón do Noso Señor. Aproveitouse ademais o acto para a presentación dun vídeo titulado Unha viaxe a través do tempo, que recolle a historia da Semana Santa sonense dende o ano 2003 ao 2017, que tamén está á venda para todas aquelas persoas interesadas.